Perdí un avión a Barcelona y aquí estamos os dos contando as horas. Perdí un avión a Barcelona y aquí estamos os dos contando as horas. Salvemos aquelo. Estamos juntos en esto. Busquei cando tocamos en Madrid e non quixestes saber nada de mí. Dixestes que abrirá ben os ollos para verche de noite. A mítica excusa de mandarme a merda sin que se note. E busqueiche cando tocamos en Madrid e aínda hoxe non sei nada de ti. Adictiva como Cali por deriva, poniéndome ojillos, quitándome a vida. ¿Qué quieres que te diga? Si me quisiste solo como amiga. Aquí estoy, como el corazón roto por aquel rayo que os rompeu naquel momento volvín a ser. Ti non chamas, ti non chamas, ti non chamas, ti non chamas. Perdí un avión a Barcelona y aquí estamos os dos contando as horas. Perdí un avión a Barcelona y aquí estamos os dos contando as horas. Perdí un avión a Barcelona, perdí un avión a Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas a todas, moi benvidos a todos. Un martes máis, esta vez non foi ás 9, tuvémolo que adiantar por unhos problemas técnicos e de axenda, pero aquí estamos, ás 7 da tarde, un martes máis, non con 3 puntos, pero con un puntazo vido dende Barcelona e como sempre me acompaña Milito. Pois moi boas tardes, Darío. A verdade é que se me fai raro ver entrar a brisa do sol pola fiestra e estar facendo o programa. Bueno, por temas que son palpables, adiantamos hoxe o programa, pero bueno, nada, vimos cas mismas ganas de sempre. Eu volvo despois de unha pequeniña ausencia,
temas, como xa dixeron aquí os compañeiros de saúde, nada grave, pero bueno, xa estou aquí de volta. E nada, un puntiño que nos traduxemos de Barcelona que, tal e como foi o partido, sabe a ouro. E Sí, nada, sí. o parenteiro. Dende logo que sabe a ouro para nós e para media, iba a decir media categoría que estaba pendente do partido, despois por aí daremos algún dato. Nada, pois charlaremos dese empate 1-1 no estadio Johan Cruyff, partido histórico do Arenteiro. Falaremos tamén despois un pouco da previa ante ese Cornellá Arenteiro deste fin de semana, e despois, como sempre, algo comentaremos nesa sección final de novas. Non sei se queres entonces empezar xa con ese resumen ou... Sí, Damos entonces ese resumen do Fútbol Club Barcelona B 1, Arenteiro 1. Podemos comezar co resumen en canto estamos agardando a outro compañeiro que entre, o señor Mestre, que está a piques de chegar. E nada, pois o dito, empate a 1 o domingo no Johan Cruyff, partido ás 7 da tarde. E bueno, a verdade é que sorprendeu bastante Javi Rey con ese plantexamento, non? El falaba na previa de que iba a ser un partido no que o Arenteiro non tiña nada que perder e que lle iba a intentar disputar o balón o Barça. Evidentemente, pois o millor quizáis foi un pouco despiste hacia Márquez, porque o plantexamento sí que é certo que foi outro, un plantexamento totalmente válido dende o meu punto de vista, coa incorporación de Iván Ramos a esa punta de ataque, non? Quitando a referencia dun 9 máis puro, quizáis buscando esa profundidade na espalda dos centrais blaugranas, que a verdade é que sorprenderon outro día, porque, de feito, despois en rolda de prensa se lle pregunta a Márquez polo tema dos tres centrales, porque, sobre todo no que era o tema da saída de balón, facíana con tres centrales. Entonces, bueno, penso que Javi Rey non iba mal encamiñado con ese plantexamento de poñer a Iván Ramos, porque era claro que o Barça iba a salir moi forte, iba a apretar moito o Alenteiro dende arriba, e esa posibilidade de balóns largos, sobre todo con Javi Ovieu e cos mediocentros a espalda da defensa blaugrana, era unha boa posibilidade. Que pasa? Que a verdade é que a primeira parte, pois aínda que nos primeiros minutos foron bastante de tanteo, non? Entre moito respeto entre os rivais, penso que era un plan que tiña o seu sentido, pero que non saliu ben. Hasta o minuto 6 non fomos quenes de ter así un pouco o balón, e tuvemos aí un achegamento por banda dereita de Pibe, no que Caldeiro aí no segundo pau non logra chegar a ese centro de Pibe, e a partir de aí foron todo malas novas o resto da primeira parte. Primeiro no minuto 11 coa lesión de Diego García, que dende aquí pois é a nota máis negativa do partido, sen lugar a dúbidas, que se lesiona no outro tendón de Aquiles. Xa se había lesionado do outro pé, e, bueno, el rapidamente detectou o problema, pediu o troco e entrou Pablo Rea. Dende aquí, pois, quero mandarlle moitos saludos a Diego e unha recuperación o máis pronto posible, que en principio está estimada nun plazo de 6 meses. E hasta o minuto 20, pois o Alenteiro estuvo bastante tranquilo, pero a partir dese momento xa empezou o Barça a atacar en tromba, moito córner, moito presionar arriba, o Alenteiro era incapaz de sacar o balón xogado dende atrás, tampouco topaba en balóns longos a esa espalda que comentábamos antes de Iván Ramos. No minuto 23 xa tuvo a primeira ocasión de perigo o Barcelona, xa avisou un pase da morte dende banda dereita que ningún atacante conseguiu topar o remate. E, bueno, ata aí aínda tuvimos unha ocasión aí de Alex Cardero nunha boa salida de Club Deportivo Arenteiro, nun disparo dende a frontal, pois foiselle lonxe. E na seguinte xogada, prácticamente, chegou o 1-0 do Barça, xa se estaban arrimando a portería de Pablo Brea os xogadores blaugranas, en un saque de esquina, un remate de cabeza de Olmedo, inapelable, acabou no fondo das redes verdes de Pablo Brea. Puxo 1-0 o Barça B e semellaba o partido costa arriba.
seguidamente, poucos minutos despois, tamén case fai o segundo Olmedo, noutro saque de falta, noutro remate de cabeza, pero bueno, acabou entre Pablo Brea e o poste rexeitando ese balón. Chegamos aí ao descanso, tamén tuvo outra ocasión o Barça B no desconto, outro balón ao pau. Hai que recordar que entre primeira e segunda parte contamos hasta 4 balóns entre o pau e Longueiro do equipo blaugrana. A verdade é que a produción ofensiva do equipo de Rafa Márquez foi moi grande neste partido. Sí que é certo que no comezo da segunda parte Javi Rey dai un pasiño adiante, o equipo parece que se desquita desa presión blaugrana, fai o cambio de Manín por Cardero, entrando a referencia do 9, sí que é certo que nesa segunda parte o Arenteiro sí que tivo un pouquiño máis o balón e máis achegamentos, pero bueno, o Barça sí que é certo que seguía chegando, no minuto 50 outro balón o Longueiro de Perkan, que a verdade que neste partido con ese tema tivemos bastante sorte, pero bueno, a partir de aí o Arenteiro creceuse, empezou a chegar a porta do Cancerbeiro Blaugrana e tuvemos un par de ocasións claras, nunha falta perigosa a poucos metros da frontal da área, que, bueno, non conseguimos rematar ante un bo centro aí de Pibe, pero despois Jordan tuvo aí esa de que se chega a entrar, madre mía, ese zapatazo longueiro que nos podía dar o empate. E no minuto 60, pois chegou o empate de Manín, un gran testarazo que rexeita o porteiro azulgrana, e nese rexeito o propio Manín manda a agardar e conseguimos o empate. A partir de aí o Arenteiro supo conservar ben o punto conseguido, fixo trocos, acordome no minuto, creo que foi no minuto 80 máis ou menos, que fai ese doble cambio no que entra Beraldoche por Hueso, salen Pibe e Jordan e descaradamente aí pon doble lateral, outro central máis para ese xogo un poquinho máis directo que se podía prever neses últimos minutos do cadro catalán. E sí que é certo que neses últimos compases do partido o Barça B, aínda que o intentou por todos os medios, non foi quen de conseguir unha ocasión clara para facer o 2-1. Si que moito córner neses últimos minutos, poden contar 4 ou 5 córners seguidos do conxunto blaugrana, pero o Arenteiro defendeuse como gato panza arriba e nada, ese punto que todos sabedes que colleitamos e que fai que sumemos outro puntiño máis, xa o que é o descenso prácticamente está moi afastado e conseguimos aí unha salvación virtual que pronto se fará matemática. Sí que é certo que o tema do playoff xa se pon moi complicado, pero bueno, un puntiño máis é a seguir. Non sei que che pareceu a ti o encontro do outro día, Darío. Sí, un pouco que comentabas tú, no? Un resumen amplio que fixeches. Creo que unha primeira parte do mellorciño a nivel rival do que vin nesta temporada ante o Arenteiro. Creo que foi un repaso táctico e de dominio de balón impresionante. O sea, entraban por todos lados, o Arenteiro era incapaz de pasar o medio campo dando 2 pases seguidos prácticamente. Estaba completamente anulado. Recordoume un pouquiño a ese partido, creo que foi ca Cultural fora da casa, onde esa primeira parte tamén moi semellante. O Arenteiro moi replegado atrás era incapaz de salir a contra, o sea, ao pouco que pasaba do medio campo con 2-3 pases xa lle roubaban, pero claro, se ainda por encima o equipo, neste caso o Barça B, era capaz de, a nivel ofensivo, entrar que a ver, son xogadores moi bons, son xogadores que en moi poucos anos van estar xogando a élite mundial. E a verdad que na primeira parte puderon salir con bastante mellor resultado ao descanso. Despois, aí sí que é certo que Javi acerta moito, era algo que estábamos comentando, non? Nun famoso grupo de WhatsApp que falan por aí, bueno, que se di por aí. Comentábamos ese, no? Que o Arenteiro creo que estaba moi ben, o sea, estaba ben planteada a idea de replegarse atrás, porque estes equipos é como mellor lle tes que xogar,
pero despois, unha vez que roubaba, era incapaz de alcanzar arriba, porque eu creo que lle faltaba esa referencia, como podían ser Manín ou Cristian Santos, onde os centrales, canto menos, estuveran incómodos, no? Ao momento de que roubaba o balón o Arenteiro. Co planteamento que tiñan, creo que os centrales a hora de defender estaban moi cómodos, porque o Arenteiro roubaba 30 metros, 20, 30 metros da defensa, non era capaz de superar esa fila defensiva. Sí. Aí Javi no descanso fixo para min un moi bo cambio, a parte da actitud máis ofensiva, digamos, que tiña o equipo. Creo que ese cambio, esa entrada do dianteiro, creo que fixo cambiar moito a dinámica do partido. O Arenteiro empezou pouco a pouco a meterse no partido con ocasións, con dominio, e o Barça parece un equipo completamente distinto, no? Creo que Javi anulounos bastante ben tácticamente e conseguiu darlle a volta xa non o resultado, senón o partido, no? O Arenteiro vimos que empezou a atacar, a ter ocasións, Jordan o largueiro con un disparo desde fora da área tremendo, o empate, que quizáis era o que máis podía costar nun campo como o do Barça B, con xogadores de tanta calidad. O normal podía ser de que tú xogaras mellor, crearas máis ocasións, pero non conseguiras facer ese gol de empate. O Arenteiro nun córner, casualmente o seu déficit durante toda a temporada, o balón parado, pois dalle un punto. Creo que ao fin e ao cabo, creo que foron tablas xustas no sentido de que creo que foi unha parte para cada un. Sí que é certo que evidentemente o Barça na primeira parte dominou e podemos ir 3 ou 4-0 ao descanso sin problema, pero non sei, gustoume moito o cambio que tuvo o Arenteiro. Bueno, a nosa opinión, e nós tamén facemos cambios a medio tempo, e por iso temos con nós aquí e queremos saludar ao mestre Caíña. Como estamos? Boas tardes. Iba a dicir boas noites, pero xa son tarde. Hola, boas tardes a todos. Que tal, chavales? Que hora intempestiva, hora golfa, sesión golfa. Hora golfa. Sesión vespertina. Si, non, esta semana que tanto se está falando de respetar contratos, non respetamos o noso con Movistar e non lle pisamos o partido de entón, pois, facemos este bar da cantina en horario golfo. Se non tiñamos que abonar cláusula, non? Exactamente. Contratos están por respetaros. Un caguasa, non? Con Twitter deportivo, non? Sí. Que che pareceu o partido outro día, Antón Caíña? Pois, a ver, respondendo un pouco aos dous análisis que fixestes vos os dous, empezando polo de Milito, que di que Javi que xogou o despiste con Rafa Márquez, dicindo que en roda de prensa que iba a ir polo intentar sacar o balón ao Barça B, e despois saliu cunha proposta máis defensiva. Eu creo que non, eu creo que este Arenteiro non creo que se traicionou outro día a si mesmo, senón creo que foi máis mérito do rival que realmente que o Arenteiro dira un paso atrás. A verdade que eles fixeron unha moi boa primeira parte e empuxaron moitísimo e encerraron o Arenteiro atrás. Non creo que fora a proposta de saída, porque imagínate que non iba a pasar, non? Que por un casual o Barça cambiara de estrategia e o Arenteiro iba a negarlle o balón. Nin de coña. No. Sí que creo que foi máis mérito do Barça que realmente que o Arenteiro se pechara, que eles, é o que decides vos, que haesen os halagos con estes rapaces. Están nunha categoría que creo que a varios deles xa se queda pequenas, teñen un nivelón, e bueno, e dai que teña tanto mérito o punto do Arenteiro elegirse como bestia negra deste filial, de todo un Barça B que foi capaz de arrancar de 4 puntos de 6, que me parece unha nada desdeñable estadística. E en canto o que di Darío tamén estou moi de acordo no que di que me recordou a tempos máis aciagos, a ese inicio titubeante do Arenteiro que non se sabía aínda moi ben a que xogaba, e que naquela visita a León nos chegaron a pasar por riba, pero como nos pasou outro día o Barça B, recordou un pouco aquelo. Que pasa? Que este equipo xa está máis feito, xa non duda tanto do que fai, do traballo que leva hasta aquí, o camiño que levou hasta aquí,
e tamén ten esa outra virtud que domina varios registros de xogo, é capaz de dominar con balón, pero tamén é capaz de pecharse sen sufrir, e de colocarse moi ben. O Arenteiro, realmente, o Barça B levou o peso do partido, tuvo, certo é que xogadas claras que pudieron ser con un resultado máis amplio o descanso, pero non foron capaces de definilas. O Arenteiro foi con ese resultado curto po vestuario, foi can de sobrepoñerse na segunda parte, acadar un empate e guardar a roupa. Eu, resumindo, en lugar de dar empate aos puntos, como nun combate de boxeo, daríalle en cuartos. Creo que foi 3 cuartos po Barça B e 1 cuarto po Arenteiro. Creo que a salida de vestuarios, se dividimos o partido en 4 partes, creo que foi claramente dominador o Arenteiro. Hasta o último tercio do partido, que sí que o Barça ben puxou, é evidente que os cambios xa che dan a mostra que o equipo verde daba por bo empate, quitando a un medio, metendo máis defensa, doblando laterales, etc. A saída de Thiago, que a verdad que gústame moitísimo cada vez que sale este rapaz para aguantar un resultado, que dá ese pulmón máis aí ao medio e ese bo criterio con o balón. E non moito máis, a verdad que histórico. O que pasa é que, claro, todo o partido, o Deportivo sempre queda en segundo plano, por lo menos para min, sempre desde o sentido do humor do hashtag do deportivismo e tal. Entonces, pues bueno, tomei un pouco máis a cachondeo e a verdad que bastante contento. Hubo victorias que non me suberon tan ben como este empate. Sí, a ver, eu co que te refieres do engaño, eu penso que sí que foi un engano, non porque Javi quixera ser defensivo, ni moito menos. Eu estou de acordo no que te plantexas de que, de feito, os micros do Bar da Cantina comentaban yo a Javi, non? Que quizáis esa mala parte, ou esa primeira mala parte do Arenteiro ven un pouco dada pola tan boa primeira parte do Barça Atlético, evidentemente, con esa presión tan asfixiante que propuxo Rafa Márquez. Se te fixabas, que os 4 defensas do Arenteiro tiñan unha marca. A única salida un pouquiño medianamente clara que había era combinar con Marino, e aínda por encima lesionase o teu porteiro no minuto 11, que o que tamén é un xogador a sumar para esa saída de balón, pois evidentemente como que eso afecta tamén a parte desa presión intensa do Barça. Entón, non me refiro tanto que fora un plantexamento moi defensivo, pero sí que era certo que estaba moi marcado para buscar esas espaldas da defensa blaugrana. Pero claro, evidentemente o Arenteiro non renuncia nunca a ter a pelota, pero evidentemente ante estos xogadores é moi complicado ter momentos de partido constantes co balón, porque é un equipo que te somete, que tras pérdida é moi capaz de estar 2-3 xogadores encima túa para que perdas o balón. Entonces penso que entre eso e entre que non estuvemos moi atinados en forma de combinar os xogadores do Arenteiro na primeira parte, por eso falo dunha primeira parte mala ou un planteamento non tan ofensivo como outras veces, e me parece normal, que non... Pero, sin embargo, planteando eso que te dices, tamén me chirría a alineación de Abraham Ramos de 9. Realmente se necesita salir unha contra ou por lo menos esperas unha presión tras pérdida asfixiante, como é o que nos estamos acostumbrados, un Barça B, e sabes que ou tens que ser moi preciso a hora de facer as transicións, ou necesitas unha persona que te aguante un balón de espaldas. E está claro que Manín foi o que nos aportou na segunda parte. Sí, pero realmente eu o que vía era que o Arenteiro que quería era tocar moi rápido, combinar moi rápido tras roubo de balón e buscar xa diagonais tanto de Chacón, que as facía moitas veces, quizáis cambios de orientación hacia Pibe, buscando a espalda da defensa, porque se vos fixabades, eles na saída de balón, é o que comentábamos antes, tiñan unha defensa de 3, e cando defendían sí que colocaban como un cuarto defensa na zona defensiva, valga a redundancia. Entonces penso que eso tiña xa, ou esperaba o Javi Rey, pero non fomos quen en ningún momento de buscar eses balóns á espalda, ou non fomos quen de forma productiva, penso eu. Pero bueno, estou de acordo contigo en que foi máis mérito do Barça
que de mérito do Arenteiro nese aspecto. Sí, pero o que dis, o salir con un rapaz con mobilidade, un novo con mobilidade menos estático, como o Iván Ramos, tamén ten a outra cara da moneda, que non fixa tanto centrales. Eu Claro, recordo exacto. algunha xogada, por exemplo, aquela que mete en balón a espalda a Álvaro Ramón, que é un pase atrás, que depois se pasea no segundo pase, é un pase interior que dá un central a 20 metros da nosa portería. Sí, sí, sí. Sabes? Que dis, joder, pues igual Sí, sí. necesitamos un 9 que os sujete un poquinho máis atrás, porque esta xente vai moi libre. Bueno, tamén é un filial, Sí. son un pouco anárquicos, vanse en cadena estes No, chicos. é unha tolemia, é unha tolemia. De repliegue que claro, que son rapaces de 19 anos, bueno, 19 igual ten un maior deles. O ritmo de xogo que ten esta xente é alucinante, nótalo moito nos controles, nos pases, o constante movimento dos xogadores interiores que lle tapaba o medio do campo do Arenteiro, tapaba unha liña de pase e xa estaban automáticamente buscando outra, o terceiro hombre sempre apoiando para esas paredes. Para min foi unha cousa de tolos. A primeira parte deste equipo me pareceu espectacular, impresionante. Doulle dende aquí as parabéns, aínda que non nos escoite, porque parece ser que non coñecía a Rafa Márquez do Bar La Cantina. Esperemos que dende agora o coñeza un poquinho máis, pero dende aquí eu mando os meus parabéns porque me encantou o Barça B. Para min foi o mellor equipo que vin contra o Club Deportivo Arenteiro, pero de largo, como equipo formado de xogar, me refiero, non? Despois podemos entrar en outras valoracións, pero eu quedei moi sorprendido, quedei sorprendidísimo con Mika Fallé. Me parece un espectáculo este xogador. Para min, sendo central como é, outro día xogou casi como un carrileiro central esquerdo, era unha cousa así intermedia, non? Eu chegaba con potencia. Na segunda parte, ao final do partido, chegou 2 ou 3 veces a liña de fondo. A min pareceme unha brutalidade de xogador. Digo, volo en serio, nin Cubarsí, nin nada deso. Para min o central bo que ten o Barça é Fallé. Sí, non imos descubrir agora, non imos facer un Esteba, como cando dixera con 31 anos de Rubén Castro, quédense con su nombre. Non imos descubrir agora Ni moito menos. a Mika Fallé, que, bueno, ven de xogar, se non me equivoco, unha Copa África, non? Non sei se foi a Copa África. Sei que xogou estes últimos partidos, non sei se foron clasificatorios ou de amistosos, incluso mateu un golazo de falta con Certo, si estaba pensando nese, bueno, que o que vemos, que é internacional, non? Sí, é internacional, exactamente. Pois vale, dada xa a valoración do partido, gustaríame dar a miña opinión sobre unha cousa que igual pasou, seguramente non, pero algo desapercibida, que é o partido outro día. Estamos fartos de destacar aquí neste podcast a don Vicente, pero o partido que fai outro día sen balón é digno de o mellor de stopper da Liga. Mira que as súas virtudes témolas máis que de sobra contrastadas con balón, non? Vamos, parece que xoga cun smoking. Pero sen balón outro día dá todo un clinic de colocación e de axudas aos centrales. Eu realmente estuve, claro, ahora como vai pintado como de amarillo. Piolín. Amarillo piolín, eu non quería dicilo, pero bueno. Polo sin cabeza. Ainda se distingue máis, e ainda luce, parece que luce triple. Eu fixei outro día e polo menos pareceme reseñable, e gustaríame contalo aquí neste espazo. Sí. Creo que destacarlo porque sí. Estou de acordo totalmente. Sobre todo na primeira parte, el non tiña ocos para buscar o balón, tiña prácticamente un ou dous xogadores encima e salía moi ben airoso dele, pero non tiña esa posibilidade de buscar un xogo fluido, de combinar como fai el cos tres cos tres trecuartistas que ten o Arenteiro, e costáballe porque estaba moi impresionado, pero sí que é certo que debeu de recuperar, non sei, moitos balóns, a verdade. Sí que na segunda parte puido estar un pouquiño máis liberado e puido entrar máis en contacto ca bola, pero sí, estou totalmente de acordo contigo nese aspecto.
Sí, sale... Sí. Dale, Dario. Non sei se queredes comentar algunha cousiña máis, entendo que tema deportivo xa creo que fixamos bastante, iba a dicir bo resumen, o de bo non sei, pero bastante resumen, sei. Non sei se queríades comentar algo máis. Ainda, a mí sorprendeume Sí, que podemos... había Dime. xente aficionados do Arenteiro ali, Sí, sei que Esperábame así, menos, a verdad. según comentaban, falaban de entre 50 e 60 personas, máis ou menos. Máis menos, Para ser un E non domingo ás estaban 7 da tarde... e tamén me dixeron que non estaban todas ubicadas no Sí, eso mesmo sí. sitio, que había máis xente, aparte desa zona determinada onde estaba ali a bandeiriña do Arenteiro de Galiza, pois había algunha persoa máis ao redor do campo. O dato de asistencia, según entendín, dos 6.000 que ten de aforo Johan Cruyff, creo que foron sobre 3.600, me parece, se non me falla a memoria. Sí, bueno, que días antes parecía que iban a encher o estadio, que iba a ser a bombonera, e ao final, a nivel de entrada, foi normalinho. Bueno, non sei o que acostumbra ter o Johan Cruyff, pero a mí pareceu moi normalinho. E dar un dato máis, Manín convértese no primeiro xogador da primeira ref en marcar 6 goles na mesma tempada. Hai xogadores que os marcaron sendo suplente, me refiro, pero Manín pasa a ser o primeiro xogador que o fai na mesma tempada sendo suplente. 6 goles. Dato a ter moi en conta. Sí, nada. Entendo que outro día os aficionados que se desplazaron a Barcelona non tuveron problemas de colgar as súas bandeiras e tal. Parece ser que molestan, aquí en Espiñón si molestan, pero fora non. No, hubo problema cunha Bueno, bandeira, xa me quedo hubo máis problema. tranquilo. Hubo problema cunha bandeira, según me dixeron, polo tamaño das mismas, e non foi outra que suelen poñer as tropas de flores ali no fondo a mítica, non? Co escudo das tropas e demais, porque, según comentaban, que lles era moi grande, pero bueno, eu fixeime no tema de que ali na zona de animación do Barça había bandeiras de bo tamaño, por así decirlo. Pero bueno, non é un dato menor que bueno, pódese destacar, pero nada máis. Moi ben. E en canto queredes engadir algo máis do extradeportivo, hashtag Arenteirazo. Sí, Sí. bueno, eu máis ben deportivo. Eu despois do Arenteirazo podemos falar se queredes algo máis, que eso ten moita tela que cortar, pero que vos pareceron as declaracións de Javi Rey o Bar La Cantina? Que sacachen aí en claro desas declaracións? Bueno, nada, O que nos ten acostumados, non? Recital de análisis de partido e demais, sí, non? agradecerlle sempre a boa predisposición que ten sempre a responder aos micros deste humilde programa e agradecer a maiores a súa claridade e contundencia a hora nas súas afirmacións, non? A verdad que sempre é moi didáctico e sempre dá gusto escoitalo. Outros vanse por peteneras, non? Sobre todo acostumados a escoitar adestradores de... Exacto, o tópico. Sí. Bueno, che, somos 11 contra 11, todas estas gaitadas. Iba moi difícil. Sí, sí. Entonces, pues, por lo menos Javi non escurre o bulto. Argumenta moi ben, digamos, os análisis. Sí. Gustoume moito. Eu sei, tamén che digo, eu invito ao próximo corresponsal do Bar da Cantina que teña o placer de atender a Javi, bueno, sí, de atender a Javi, que había que preguntarlle un día se nos pode facer así unha aclaración para amateurs sobre zona 1, zona 2, zona 3. Esa pode dar o señor Mestre Caíña, que sí, tamén destas cousas tamén che controla moito, No. A mí non me metes en jardín. No, pero o que máis me gustou de todo foi como comentou o tema do descanso, de como falaba de que, claro, para xogadores como Chacón, Pibe e demais, verse sometidos desa maneira fai que a cabeza che vai a mil e que cando recuperas o balón é certo que hai veces de que intentas despegarte del, porque claro, xa tes no cogote que a min
por exemplo, Pibe non foi o seu mellor partido porque creo que pensaba demasiado cada vez que recibía o balón. E contra esta xente, se pensas 2 segundos ou 1 segundo e medio, é que estás morto totalmente. E eso, claro, comentaba moi ben e penso que nese descanso seguro que yo fixo ver moi ben Javi Rey. Sí, claro. Pois non sei se queredes comentar algo do extradeportivo ou deixámoslo para o final. Podémoslo deixar para o final, se queredes, ou seguimos pasando. Podemos... Dime. No, que ainda dá pa un cacho, Sí, por eso. Esta xente, madre mía. Bueno, veña, sacamos, abre o melón, veña, que eu penso que xa toca, veña, dalle aí. Pues mira, vou dicir bastante claro. Eu quero felicitar o Barça B polo título de Liga. Que cabrón. Desearlle toda a sorte do mundo ao Depor na promoción de ascenso. Ojalá esa lle vaya todo ben. Porque... Pero estos son desexos ou factos? Isto é... Sí, claro que son desexos, evidentemente. Claro. Evidentemente. Non me sentou ben. Xa a semana pasada, bueno, ti non estabas, Milito, no podcast, no. Bueno, estabas offline, detrás da cortina, pero non me sentou ben. Creo que o dixen a semana pasada e confirmouse 24 horas antes de rematar o partido en Barcelona. A condescendencia do paternalismo de Twitter deportivo, que non ten nada que ver co institucional do Deportivo da Coruña, pero sí que chirría, sí que a xente que inventándose caralladas de contratos, de porteiros, pero vamos a ver, de verdade, que dan ganas de que estes xogadores van ali a Riazor. Iso dixo outro día, a mí o que máis me pon é ganar en Riazor, non no Johan Cruyff. A mí nos dous lados ponme a verdade que moitísimo, sinceramente. Oiches, outro día, madre mía, que de verdade, vou me calar. Quero facer un pequeno paréntesis e seguimos co tema. Quero ler aquí un comentario dun gran amigo, gran fan do Bar La Cantina, Manuel Maía, que nos di aquí: Milito, qué claridad con el nuevo horario. Claro, evidentemente ás veces cambio de hora. Hai un pouco de brétema por aquí, entonces, pero sí que é certo que hoxe notome máis claro na webcam. Non sei se son as horas ou que e di tamén pase un trapiño a bombilla. A bombilla, deixa estar. Bueno, debe estar eso. E dice tamén, engade, preciosa bufanda. A bufanda esa que vedes aí ao fondo, hoxe non teño a de tropas, que a cambiei fai unha semana e media cando fun ali a Xixón a ver o Ceares, e bueno, pois os amigos do Ceares intercambiaron aí un pequeno agasallo e bueno, desde aquí darlle as gracias. Entonces, bueno, como estuvo estes días Twitter arenteiro respecto a Twitter deportivo, non? Eu, a verdade, que foi unha tolemia. Eu vino así un pouco dende fora. Non me quise mezclar moito no tema, pasei un pouco de comentarios e demais, pero a verdade que alucinante, A ver, temos... Eu vou dar datos. Xa deu Caíña a súa humilde e respetable opinión. Vou a dar datos. O domingo a tarde e noite, hashtag Arenteirazo chegou a ser trending topic a nivel España de tendencias. Número 6. Jornada 31. Equipos con maior visibilidade en Twitter durante o día do partido. Primeira posición para o Deportivo con casi 800.000 visualizacións, segundo Málaga. Terceiro colócase o Club Deportivo Arenteiro con 400.000 visualizacións. O tipo do Pargo Mestre non se viu noutra. Un datiño máis... O que? O tipo do Pargo Mestre non se viu noutra. Vale. E despois, incluso os xogadores da plantilla do Deportivo tuitearon co hashtag Arenteirazo de si hombre Arenteirazo. Hubo un... o colombiano, non? O do Luis Quintero. Luis Quintero, despois un ex xogador, William de Camargo, que tamén comentou algo de Arenteirazo ou mini Arenteirazo ou algo así. Alex, desde aquí, chama o Negralladas, e con perdón da palabra, con cariño.
por favor. Despois tamén un tal @mcaíña tamén puxo me encanta Larenteirazo ou algo así. Va. Ostras, No, unha pero... cuenta, unha persona e unha cuenta, nada de suplantar. Esto, madre No, mía. a ver, Pero bueno, está Bueno, claro, a ver, está claro. decir que o CM puxo a foto final de partido poñendo Arenteirazo directamente. Certo. que vai Non poner? sei Manuel Caíña que opina disto. A mí eso dame igual. Home, é evidente que un community pues está claro que se vai aproveitar do hype creado por outra afición, evidente. Este estamos falando dun nivel de interaccións que igual non asuman en todas as jornadas de liga. Se me apuras. É posible. Seguramente que non. E non creo que sea unha exageración, ni moito menos. 800.000 sumando, bueno, do Deportivo, claro. Pero do Arenteiro, cando dixemos que eran 600.000? 400.000. 400.000, onde vamos? Ben, hombre. Son moitas, son moitas. Son moitas e ten que sí, bueno, pues, se aproveita para dar visibilidade ao clube, para que aumente o número de seguidores e tal, pues mira, ese é o seu traballo e ese máis. Ahora, a hora de opinar, pues, eu xa che digo, a mí pareceme lamentable, porque vamos a ver, pasadas menos de 24 horas de que rematar o partido ca desgraciada lesión de Diego, sabendo a situación do Arenteiro co tema dos porteiros, faltoulle tempo aos aficionados que non representan a nadie, tamén é certo, eu tamén son un pouco hate por naturaleza, e non representan a nadie, e sí que é certo que lles faltou tempo en non sei, non sei, en convertir o Arenteiro xa no próximo enemigo, porque estamos falando que en 3 semanas hai que ir alá, xa non se pode amiguismo cero, xa saliu a colación o tema de Chacón, sabes que non, pero vamos, pero se fai 3 días éramos hermanos, xa non me creía o paternalismo da semana pasada, moito vou creer a menos, pero bueno, sen máis, entonces o que me pon realmente, pues sí que é a rivalidade, a mí o amiguismo, pues está moi ben para tomar algo por aí, nunha terraza e tal, pero o fútbol é un deporte, e o deporte trátase de ganar. Sí. Home, está claro que a semana pasada o que dicía Gonzalo, alineáronse os astros, e o inmediato perseguidor do Arenteiro xogaba en Coruña, o Arenteiro xogaba en Barcelona contra o segundo clasificado, entón, pues claro, era evidente que durante un pequeno intre de tempo, durante esas 4 horas de domingo, os intereses iban da mau. Ahora, Claro. acabou o día, acabou a romería. E ahora, onde antes digo Diego, e ahora, pues, macho, pues, ahora toca o que toca. Vos credes que se o Arenteiro conseguir puntuar ou incluso ganar en Riazor, o CM subirá a foto finish poñendo Arenteirazo? Non sei se poñendo a denteirazo, pero algo vai facer. De feito, outro día, falando todo este tema de redes sociais, hashtag e demais, había bueno, dime ti o contrario, se non así, pero un tuiteiro bastante dos máis tochos de Real Club Deportivo da Coruña, que creo que é Centenariazo, pode ser? Sí. Darío. E respondeulle, non, porque, claro, decía que creía antes como nos Reis Magos ou non sei como exactamente cal foi o tuit, non? Antes que o no Arenteirazo. Si, e puxo un emoji de... E puxo o típico emoji ese de sonrita así picarona, non? Por así decirlo. Bueno, aí estuvo gracioso. Estuvo a mí, sí, hai que reconocer. Aí estuvo moi ben. Eso é do que se trata, ao final. Eu estou de acordo con Caíña que o tema ese da visibilidade e demais, eso é beneficioso, evidentemente. Tamén estou de acordo que as formas, por así decirlo, desa parte ou ese sector de Twitter deportivo, que non engloba a todos, que hai nos que nos fan, quenes o fan dendo máximo cariño e demais, pero como que parece que que estabas aí animando a ese pequeno irmão tonto, por así decirlo, que parece que nunca fai nada ben e a ver se desta vez consigue facer algo ben para axudar o irmão maior, por así decirlo. Entonces, nese modo, sí que estou un pouco de acordo co que di Caíña. Sí que é certo que, evidentemente, o escaparate, o hype e a repercusión que tuvo o tema Arenteirazo, pois, evidentemente, é moi beneficioso e moi positivo para o Club Deportivo de Arenteiro e eso é totalmente innegable. Sí. Non moito máis. No. Humor é un deporte. Non vamos sacar as cousas de quicio.
Isto é Como fútbol. Tampouco diría tampouco creo que represente Twitter enteiro a toda a afición no, Nin o pulpo totalmente. mecánico representa o Arenteiro, nin o Total. centenariazo representa o Hostia, deportivismo, é evidente. falando do pulpo mecánico, estuvo aí super hábil co tuit este último. Estaba aí, parecía que estaba morto e apareceu aí da nada e sorprendendo a propios estranos, O Arenteiro non dá pagado a cláusula aos bucéfalos do Quintela. Bueno, entonces como para eu quero resumir este tema do arenteirazo nunha breve frase que podería pronunciar ou que pronunciaría o gran Ignatius Farray, arenteirazo del bueno. Sí, no, sin duda, sin duda. Ao final a realidade supera a ficción, non? Ao final Totalmente. As risas eran risas hasta que Hasta que deixaron de claro. serlo. Exactamente. Bueno, podemos pinchar a clasificación rapidamente antes de pasar así a previa do Cornellá, que, bueno, eu realmente non teño xena moito preparado do tema do Cornellá, pero, bueno, falaremos aí dun tema que sí que me parece importante do tema do Cornellá. o atracaron en Irún outro día. No. Ah. Aí está a clasificación en pantalla. Bueno, Seguimos análisis... séptimos, seguimos, Sí. resumir brevemente, seguimos séptimos, 45 puntazos, a 11 do descenso, a 8 horas así do playoff, o positivo é que aumentamos distancia tanto con Lugo como con Unionistas por esa loita pola plaza da Copa do Rei. Descartade xa Fuenlabrada, quizás, con esa derrota tamén. 7 puntos pareceme demasiados, Sí, eu descarto. Quedando 21, non? Sí. É que, a ver, o Fuenlabrada está máis cerca do descenso que da Copa do Rei, Está a 4 puntos do descenso. Totalmente. Vai haber tremendas hostias polo descenso. É que abaixo pareceme unha salvajada, o sea, que haxa tantos equipos en tan poucos puntos. Pero está pasando estos anos en primeira. Gústame dicir que o Arenteiro bueno, menos mal que fixo os deberes e non se xoga nada ahora, bueno, non se xoga nada, entendámonos, non peligra exacto, a categoría desde hoxe ao final da tempada, pero polo calendario sobre todo que ten, pero claro, estamos vendo que é capaz de rascarlle puntos a calquera equipo, entón, pois claro, nunca digas nunca, sabes? Non eres capaz de afirmar categóricamente que o Arenteiro non sería capaz de salvar estes que quedan 7 match balls. 7. Nunca podes dicilo porque é verdad que este equipo é capaz do mellor e moitas veces é do peor poucas veces realmente. Por menos nesta. Sí, no, pero aparte, o sea, eu creo que está certificadísima a permanencia por unha sencilla razón, porque hai tantos partidos, o sea, tantos equipos por debaixo que vai haber tantos enfrentamentos que é imposible que todos sumen todo. O sea, vai ser imposible. Sí. No, entonces, por esa sencilla razón, creo que o sea, habría que votar as contas, pero porcentaje de posibilidades debe de ser por debaixo do 4 ou do 3% seguro, pero vamos, seguro. Pareceme moito. É que ao haber tantos equipos abaixo, vale, igual hai inda que haxa 3 equipos que ganen todos os partidos daquela temporada. Vai haber outros que os van perder, porque vai haber enfrentamentos, entonces... Exactamente, imposible. Eu penso que é imposible. Habría que botar as contas, as posibilidades por o tema enfrentamentos e así, pero non sei que combinación pode haber. Supoño que debe haber algún utensilio por internet para poder facer a probabilidade, pero bueno, eu penso que é moi baixa. Moi baixa. Ahora mismo temos que centrarnos nesa sétima posición, incluso ao mellor poder chegar. O mellor había que intentar chegar a esa sexta posición por un posible descenso do Celta, que eso sí que che daría a chave para xogar a promoción, pero creo que está clara o obxectivo de Club Deportivo Arenteiro de aquí ao final da temporada. Xa quinto e cuarto posto semellan moi lonxe despois desas sendas victorias de Celta Fortuna e Ponferradina, e bueno, pois intentar quedar sextos se podemos, e se son a flauta, pois incluso poder xogar o playoff. É que o calendario, é o que falamos, é diabólico. Imos a hora de visitar o Barça B, volvemos a Barcelona Cornellá, recibimos a todo a Ponferradina, que seguramente xa sea o partido que decido de venir do resto da
da tempada e despois, claro, a visita marcada en vermello no calendario de todo renteirista que non quita outra que ir a rascar algo a Riazor. Sí, sí. Non se me pasa nada que non sea pola cabeza ganar en Riazor. Mira, Entender tamén... vas ter que ir con careta, Riazor. Va. E despois creo que, bueno, dependendo como vai tamén o devenir destas últimas jornadas que quedan de estar 7, hai un partido moi interesante, non? Na última xornada, un enfrentamento directo, que ahora mesmo é directo, non? Contra Unionistas ali en Salamanca, que tamén é a ter en conta, pero claro, é o que falamos, o todo acaba, e non sabemos onde nos vai poñer a clasificación de Icalá. Sí, poderíamos Oye, estar Caíña, jugando nesa a última xornada dudo moito, estou dudando a que partido podrás asistir, porque hai un, como ben dís, un Unionistas Arenteiro, pero despois hai un Deportivo Real Unión. Non sei se gostas dese partido para... Non creas, non, home. Non, ojalá lle vaya ben a Depor. Se son demasiados anos de calvario, No, bueno, falaba tanto polo equipo local como polo equipo visitante, non sei cal che pon máis. O Irún me imagino que salvará os muebles. Outro día ganaron o Cornellá, pero bueno, non me convenceron, a verdade. Eu creo que esta última jornada van estar todo, que son 2 puntos de diferencia, o sea, Palma este fin de semana e ganan os de abaixo e volve a estar abaixo. Eu creo que esta última... Sí. Va a estar complicado, sí. No, Ganaron aparte o típico partido 1-0 e xusto, non foi de penalti no desconto, pero foi de fora de xogo. Falaba dese outro día de fora de xogo, en que momento hai o fora de xogo nese gol? Pregunto, A min, claro, é difícil de ver. A mí é personal, é unha apreciación. Non sei, eu pregunto que non sei en que momento me refiero. Cando dispara o xogador de Irún, hai un xogador estorbando en fora de xogo estorbando a liña de visión do porteiro. A mí parece. Non me fixei, a verdade, non me fixei. É que joder, quedeime pensando e dixen, joder, se é unha xogada que leva controlada a Lesterlá dende moitos metros atrás, non sei. E claro, eso sí que pode ser, non? A verdade é que non me fixei no tema, pero vino outro día, extrañoume bastante, e por eso che preguntaba, pero é no de ver repetido. Sí, home, igual me equivoco, No, que non o sei, non che dou nin che quito nin che dou a razón, porque non o sei, por eso che preguntaba, porque non... Bueno, lembrarlle a audiencia que volveu o bo de Fran Justo para alá onde votaron e volveu para ali a rematar a tempada a Irún, para que non o sepa, pois nada. Volveu, falando un pouco deso, e como é o Cornellá o próximo partido, volveu un pouco os seus orixes, Fran Justo, non? Nese partido, esquema de defensa de 5, eses 2 mediocentros posicionales e 3 xogadores soltos arriba, non? Recordoume moito a ese principio dese tempada en segunda ref co Arenteiro, non? Así ese estilo un pouco pois esperemos que os resultados non sean os mesmos. Ou sí, según a quen lle preguntes. Co esquema de 5 non lle foi moi ben, non? Non, a verdade é que non. Pero bueno, entendo que nun equipo necesitado, nun equipo en que non estaba moi fino, pois ao mellor é un pouco armarse forte desde atrás e intentar coller o orden defensivo e despois pois mirar a portería contraria. Entendo que van por aí un pouco os tiros. Pode ser. A casa empezase polos cimientos, non? Pois abrocharse atrás e intentar rascar. E sobre todo contra un rival directo, neste caso, como era a pasada semana o Cornellá. E aparte, problema por Arenteiro, non? Que se vai topar un rival ferido, tocado de casi non de morte, pero metido nun problema grande. Serio. É que mira pa aí a clasificación, Cornellá, Atlético Osasuna B, Sestao River, Sabadell, 34 puntos, ahora mismo. Sí. É unha tolemia. Penso que, bueno, Rayo Majadahonda está totalmente desahuciado. Logroñés casi o mesmo, aínda que, bueno, tería aí un pouquiño de chance máis e despois, pois, os Teruel, Sabadell e demais, pois, aí intentando salir dese pozo, non? Bueno, pois, falando xa deste tema do Cornellá e do Irún, podemos xa enlazar hacia a previa. Sí, perfecto, podemos pechar entonces
digamos, a sección golosa dese arenteirazo, que tanto lle gusta a Caíña, podemos lanzar entonces esa previa do que Bueno, será este partido. se Dime. queredes, espera un momento que me chegou aquí un WhatsApp, se queres vouche pasar a foto para que a poñas, que me mandan por aquí as predicións de descenso e de ascenso, vale, por tantos porcentos. Vouche a pasar ahora mismo para que Vale, a mentras pinches e a comentes. metemos aquí entonces. Recórdame un pouco, non sei se vos acordo, bueno, había que escoitalo, non? No Radio Estadio, ese periodista moi amigo das estadísticas, Alexis Martín Tamayo, o Mr. Chip, famoso Mr. Sí. Chip nas redes, que poñía a funcionar a máquina diabólica. Cas predicións e cos porcentajes facía sonar Carmina Burana. A verdad que dáballe bastante épica así bueno, a esa parte do programa. Solía acertar bastante, tamén che digo. Home, curiosa. Non sei se queren... Bueno, metemos entonces, despois Sí, falamos mete ao a final. intro e despois metémolo Metemos xa. esa intro desa previa ante a Cornellá deste fin de semana. La luz del sol, los pájaros cantan, todo se siente mejor. Sé que pasará este finde con cojones y honor. Todo el mundo grita coro, Arentero campeón. No quiero actuar así, a la Minenia el bueno de Mar que va. Con Pibe y Cristian Santos en mi equipo, el Barça no nos podrá parar. Jornada de domingo, el Arenteirazo llegará. Espero el TikTok de Cristian Santos, en el vestuario del Johan Cruyff. 3 puntos van para Carvalhinho y Diego García el MVP. En Javi Rey confío, ya la ida ya les ganasteis. 11 partidos invictos y el 12 se lo quitasteis. No quiero actuar así, a la Minenia el bueno de Mar que va. Con Pibe y Cristian Santos en mi equipo, el Barça no nos podrá parar. Jornada de domingo, el Arenteirazo llegará. Pois, como dicía esta canción que tanto lle gusta a Manuel Caíña, el Arenteirazo llegará. Hostia. Nada, pois aquí estamos para falar dese Cornellá Arenteiro. Non sei se tedes algo que comentar así, datos do noso equipo rival. A quen nos imos enfrentar este fin de semana, Milito? Pois é un equipo que ven en moi mala dinámica, o equipo de Río Tort, que é o adestrador do Cornellá. Como comentábamos antes, pois o outro día, pois a verdade é que a min non me gustou nada o equipo. Quizáis xogando con esa necesidade de puntuar, aínda se ven máis as carencias do equipo, pero bueno, sí que é certo que teñen arriba bastante metralla, cos Canario, Clau Méndez e demais, pero a verdade é que andan nunha racha moi mala, Clau Méndez, non sei cantos goles levan nestas últimas xornadas, pero moi pouquiños. Tamén é certo que estuvo aí atrás lesionado e coincidiu con ese baixón do Cornellá, pero é un equipo que lle está costando moito levantar cabeza. Quero dar un dato importante deste partido, e máis que dar un dato, quero denunciar algo que me parece bastante lamentable sobre isto. E é que a día de hoxe, ás 8 da tarde, ou fai unha hora que foi cando cotexei o tema e confirmaronme o asunto, aínda non hai estadio fixado para xogar ese partido. Xa sabemos todos que o Cornellá non ten unha sede fixa, xogou en bastantes estadios, xogou na Cidade Deportiva de Anijalque, xogou incluso no campo de Cornellá do Español, no propio campo, tamén xogou en Palamós, bueno, xogou en varios lados,
e a día de hoxe aínda non tense de fixa. E que significa isto para o Club Deportivo Arenteiro? Pois o que significa é que a día de hoxe aínda non ten pechado o que a itinerancia do viaxe ou o mapa a seguir, non? De hotel, de hotel, de viaxe e demais. Entonces, isto é lamentable, non? Estamos intentando facer da primeira ref, ou están intentando facer, enchese a boca a Federación de que estáse buscando unha línea profesional e que 4 días antes dun partido tan importante como, sobre todo, vou ser claro, para o Cornellá é super importante, para o Arenteiro tamén, evidentemente, pero que non haxa unha sede xa estipulada, sobre todo a quen beneficia en temas logísticos é a Club Deportivo Arenteiro. Estamos falando dun clube que ten que mirar hasta o último céntimo en tema viaxe e hotel. Entonces eu dende aquí quero decir que me parece algo que hai que corregir, pero de inmediato. Eu hasta pensaba que as sedes, porque non sei onde escoitei, incluso en segunda ref, creo que foi co tema do Couto e o presidente Camilo do Ourense, que falaba de que tiña que dar 15 días antes a ubicación do partido que xogan na casa, e semella que en primeira ref eso non pasa. Entonces, non sei como chamarlle a isto, pero polo menos da auténtica putada non baixa. Pero, o sea, non sabía o dato ese de que o Arenteiro todavía non ten itinerancia, pero, a ver, digo que o partido en Barcelona será o as aforas. Non creo que... Sí, pero se xogan en Palamos... Poida variar, home... Se xogan en Palamos, por exemplo... A ver, pero tú... Palamos está... O Arenteiro ten autobús ali, o sea... Non sei. Xa, bueno, pero non é o mesmo mellor ir a un sitio que a outro, é dicir, a min comentáronme que hai 2 hoteles mirados e tenos bloqueados os 2 as pensas de saber se xogan nun lado ou noutro, porque o mellor tes un hotel a 40 km dun campo e outro a 10, e viceversa, sabes? Entonces, eso tamén penso que influe en tema de comidas, tempos e horarios e demais. E me parece totalmente lógico. Aparte, horario do partido non é o mellor, sábado 4 da tarde, non sei, me parece que hai bastantes lagunas nese aspecto. Non é un trastorno insalvable, pero sí que cho produce, sobre todo no horario que dis. Claro. Un horario das 4 da tarde sí que te condiciona a hora do entrenamento matinal, do desayuno, da comida antes do partido. Entón, por sí que necesitas ter unhas certas certezas, saber, como mínimo, de o campo. Claro, que non é o mismo que teñas o viaxe do hotel ou campo a 15 minutos que a 50, porque así o mellor en vez de comer ás 12:30 do mediodía, igual tens que comer ás 11:30. Quero dicir, eso ao final, pois, é evidente que trastoca os plans totalmente. Sí. Eu penso que eso é algo que non se pode aceptar, é dicir, eso se lle pasa ao Deportivo da Coruña, o mellor pois dalles un pouco igual, non? Porque dalle igual H que ben, non? Pero claro, un club como o Club Deportivo Arenteiro, que vai tan ao dedillo, pois élle unha faena pois moi interesante. E bueno, falando sobre o tema deportivo, pois nada, eu agardo un partido onde o Cornellá ten que salir a matar, ten que ir a buscar os 3 puntos, e penso que nesa necesidade do clube contrario é cando o mellor Arenteiro pode xogar con eses nervios do equipo rival, e eu agardo un moi bo partido do equipo verde. Hai que decir que en tema de sancións, creo que non hai, polo menos estuve encotexando o tema do Cornellá, non teñen ningún xogador sancionado por amonestacións, e creo que o Club Deportivo Arenteiro, ningún dos apercibidos, creo que tampouco veu a tarxeta amarela outro día. Sí, todo de acordo. O equipo ferido de morte, metido en moitísimos problemas na clasificación. Eu vinos, o que dis ti, froito desa ansiedade, 3 derrotas consecutivas, 4 partidos sen meterse que era gol.
pois vinos, realmente sí que os vin enfrascado en loitas estériles co árbitro, sí que se sacaron un pouco do partido. Tampouco, tenho que reconocer que tampouco estuve prestando moita atención, pero sí que tiña pinchado o partido de Irún e do Cornellá. Pero é o que falamos, a gran virtud do Arenteiro en negarlle o balón ao Cornellá. Aquí xa fomos equipo corrioso tamén, encaixa moi pouquiños goles. Debes encaixa menos goles que, por exemplo, cos filiales, cos equipos de mitad da tabla, debe andar en 31 ahora mismo. Sí, solo 2 máis que Club Deportivo Arenteiro, que creo que é o sexto ou sétimo equipo que menos encaixa, así que igual é o equipo que máis derrotas pola mínima debe ter, porque perde todos os partidos 1-0, mesmo en Espiñedo perdeu 1-0, non? Se non recordo mal. Gol de Vicente Esquerdo. De Vicente, sí. 20 perder partidos seguidos tamén 1-0, perdeu un Riazor un resultado moi corto 1-0, vende perder en Empatou en Riazor. Empatou a 0 ao final. En Riazor empatou 1-1. Adiantouse o Dépor e despois eu fui ver ese partido, adiantouse o Dépor e despois na segunda parte o Cornellá empatou o partido. Entón estou enganado. Pero sí, o Arenteiro ten unha oportunidade única para volverse a enganchar a eses postos de promoción ou ir empezando a consolidar o que nos dá acceso á Copa do Rei e fundir o Cornellá. Bueno, fixeron 2 ou 3 fichaxes no mercado de inverno, estive mirando antes de empezar o programa. Chamoume a atención un deles que é un xogador inglés que ven do Linares, non sei se cedido ou traspasado, que se chama Teddy Sutherland, a verdade que me fixo bastante gracia. Leva un gol, no Linares non conseguiu ver porta, e leva un gol, e a verdade que teño ganas de verlo. Outro día sí que é certo que xogou titular, pero non me fixei moito, pero si detectei moito non sei se ti viches o mismo, Caíña, no tema de que penso que os xogadores do Cornellá están un pouco, como decilo, como cos brazos baixados, no senso de que penso que buscaban facer a guerra cada un polo seu lado, non? Vin a un Clau Méndez moi apático, o que dicías ti, moi enfadado co árbitro, non sei, me parece un equipo, non sei se hai un pouco de toxicidade aí dentro dese vestuario. Non sei, por sensacións. O partido en xeral non me gustou, pareceu un partido bastante malo. Uns non querían e outros non podían. Realmente viuse moi pouquiño fútbol. Xa sabemos que, bueno, a estas alturas da tempada, pois con 1-0, como neste caso o Irún, xogando na casa, iba a xogar pouquiño a raíz do gol. Entón, pois bueno, non se permitiu realmente moito xogo. De feito, o desconto non recordo mal, que foron 8 minutos. 7 ou 8. En primeira federación, que non o estamos vendo, eses descontos, por exemplo. Entón, xa che dá a mostra do nivel e o ritmo que hubo de partido, non? De constantes introduccións e tal. Entón, tampouco podo destacarle un xogador do outro día. Sí, bueno, a ti creo que che gustara na primeira volta, se non recordo mal, Luisao, non? O que entrou na segunda parte, así un extremo esquerdo bastante habilidoso e tal, pero tampouco estuvo moi... Sí, non estuvo moi acertado tampouco outro día, buscou algunha acción na banda esquerda, pero con centros bastante inoperantes, sí, moi errático. Non me gustou nada o Cornellá outro día, seguramente tamén influiu bastante ese cerrojo que plantexou Fran Justo, non? Sí que é certo que na segunda parte o Irún tuvo algunha que outra ocasión para aumentar a distancia, pero en líneas xerais parece un partido destes dos que te xogas a vida tanto un equipo como outro que che queima o balón nos pés, non? Eu solo vin un par de partidos do Cornellá na ida contra o Dépor en Riazor e cando veo aquí a... Bueno, 3, cando veo aquí a Espiñedo e cando xogou o Dépor fora tamén. Pareceu un equipo que transita moi rápido, o sea, parece un equipo que aguanta moi ben atrás, sabe defender moi ben en conxunto, digámoslo así, en bloque, e despois transita moi rápido cos 2-3 xogadores que ten a nivel ofensivo, que son portentos físicos con unha velocidade tremenda, que se teñen, eu creo que o problema que teñen é a efectividade, non? Que despois, cando hai que meter, onde fallan.
pero que creo que se chegan culminar o que fan a nivel ofensivo que non estaría o Cornellá onde está, Así que nada, ter moito cuidado, é que non me acordo os nombres, non, pero eso, o dianteiro que os dous que ten arriba, Clau Méndez. Clau Méndez é un, exactamente, creo que pareceme xogadores rapidísimos que xa che digo, póñense arriba no momento e transitan moi rápido. Sí. E nada, veremos pouco máis, a verdade, do Cornellá, un equipo que non vi moito, e veremos entonces Javi con que nos sorprende. Credes que volverá Iván partir ca alineación con Iván como referencia ou sacará de novo? Eu penso que non, eu creo que foi unha táctica momentánea polo rival. Sí, eu penso que tamén. Eu penso que, bueno, evidentemente xogará Pablo Urea, porque non temos ahora mesmo outro porteiro disponible para nosa desgracia. Comentaremoslo despois. Pensei que xe vamos pasar a alineación, non? Sí, eso sí, digo o tema porteiro. Sí, no, claro. Pero bueno, xa por dar paso a alineación... de momento. Sí, bueno, de momento, hasta as horas da tarde, non? Foisemos santo ceo. Podemos facer como en televisión, xa que estamos en directo, ás 20:14 da tarde. Non, sí, xa sei. Estaba mirando antes que é certo que non houbo cartóns amarelos no partido do outro día, nin po Barça, nin po Arenteiro, entonces... Ostras, pois mira, un detalle que non me fijara, parecía... Confirmamos que non temos a ninguén sancionado. E bueno, non sei na defensa, supoño que será a mesma liña que nos tengan habituado... Perdón, Milito, teremos delegado. Entendo que sí, é logo. Non sei a sanción que lle caeron. A quen? A Chechu, outro día expulsaron. No partido na casa non expulsaron a Chechu. Non, expulsaron na casa, deranlle 2 partidos de sanción. O sea, que non temos delegado tampouco para o seguinte. Non sei. Non sei se te animas a ir, Milito. Non creo. Bueno, todo é negociado, pero alguén tuvo que salir de delegado outro día. Non sei, mentre seguimos comentando a alineación, vou mirar a acta do outro día, ahora que me dices por curiosidade, quero miralo. Entonces, bueno, supoño que creedes que a defensa será esa, non? Sí, últimamente dá a sensación de que estamos acertando poucas as alineacións de Javi, están sorprendendo últimamente. Sí, a verdade que sí, sempre hai algún xogador que se nos cae e nos sorprende aí por H ou por B. A ver, tamén é certo que a nivel transparencia de vestuario fora hai cero, entonces se hai unha lesión, se hai un xogador que non xoca como pasou, por exemplo, con Pibe ou así, pois é algo que non, con Pibe reférome outro día na casa, é algo que non o vamos a poder acertar porque tampouco sabemos, hai un xogador que non está en forma. E se o sabemos é porque o sabemos nós, por outra, digamos, non sei como chamar, de outras fontes ou por información nosa, non porque o Arenteiro comunicou, non sei se me estou explicando. Non sacan convocatoria, non sacan partes médicos, entonces. Estás explicando de forma cristalina, Darío. O que quere entender, pues entenda. O que non, pues mira... O que non, que... Evidentemente. Entonces, estamos xogando aos dados. Coa información que temos, pues intentamos adiviñar un pouco o que vai propoñer Javi coas pezas que dispón e como as vai dispoñer no campo, sen máis. Pero como non temos información, moitas veces é a cegas. Exactamente. No, que a ver, que eu entendo. 0 minutos que optara antes por Cristian Santos que por Manín. Estaba lesionado. Non me sorprendeu, a verdade. Penso que outro día Cristian Santos non era un partido para él. No, exactamente, eu creo que era máis para Manín. En ningún momento do partido creo que era un partido para él, me parece a min. Sí. Penso que aí estuvo moi acertado Javi, porque ao final o que che pide Cristian Santos é balóns na área, e balóns na área poucos tuvemos, evidentemente. Traballo dache moito máis Manín, entonces penso que estuvo bastante acertado. Sí, todo de acordo. Estou vendo a acta do partido e, en efecto, non presentamos delegado outro día no Johan Cruyff, presentamos entrenador, segundo adestrador, fisioterapeuta e preparador físico. Delegado non. Estaba ocupado.
Sí, estaba un pouco ocupado, non? Según dixeron, non? O delegado suplente, por así O decirlo. delegado suplente tiña chollo. Mm. Estaba a outros 1000 kilómetros, pero noutra dirección, parece ser. Sacando a Sí. fotiño, non? Pa galería. A escola deportiva está tan ben e está tan bollante que creo que xa están ampliando a sala de trofeos para todos os títulos que nos vai proporcionar. Entón, pois, parece ser que temos outras prioridades, non? Madre mía, Sí. en Eso fin. semella, eso semella. Eu pensei que había que era de obrigado cumprimento presentar delegado, pero non debe de ser, supoño. Debe ser obligado cando xogar na casa, Ou No, non? sí, aí na casa seguro, va, seguro, Negas seguro, dúbidas. na casa seguro. Na casa seguro. E pensei que fora da casa tamén, pero semella que non. Ou ao mellor vai a percibir, vai acarreado dunha multa e pagou Non, non o sei, descoñezo, a verdade, falo por Salíalle máis falar. barato pagar a multa que levar un delegado hasta ali. Non o sei, non o sei. Digo, pode ser. digo non digo desde Santiago, digo desde o... Xa. Aquí o parné sobra, Sí, non hai Non sei os dúbida. vuelos Sevilla-Barcelona como estaban para ese fin de semana. Seguro que caros. Barnet non sei se sobra, pero non sei, ganas de traballar, bueno, en Vale, fin, sen comentarios. sen comentarios. Imos Sí. ca alineación entón. Sí, eso, o que falábamos, defensa de 4, os típicos Germán e Javi Ovieu de centrales, Álvaro Ramón por unha banda e Jordan pola outra. E no medio centro, que credes que fará? Eu penso que lle vai dar entrada a Thiago. Non me gustou o partido do outro día de Marino, aínda que sí que na segunda parte estuvo máis acertado, A segunda sobre parte todo mellorou, con pero balón. non foi unha boa primeira parte, Mari. No, a verdade que non. Estuvo moi errático, tuvo aí un par de pérdidas bastante peligrosas aí na salida de balón e non foi o seu mellor partido. Eu penso que lle pode dar entrada a Thiago neste partido como premio a eses bons minutos salindo últimamente desde o banco. Pode ser, estamos vendo un Marino máis intermitente que de cando se fichou, non? Con algúns errores na casa, sobre todo os partidos na casa de bulto. Sí, O outro día, claro, viese sobrepasado calquera tamén, sí. Vamos Dende logo. a pensar que en Barcelona non era unha boa plaza para torear. Eu, sin embargo, daría llegue. Eu creo que vai volver, vai seguir dando confianza ese doble pivote, está aportando un montón Thiago desde o banco. Eu creo que non, eu creo que vai seguir igual. Bueno, Vicente Esquerdo é un fixo no 11, seguro. E despois na liña de 3 cuartos, que credes que vai facer o bo de Javi? Eu creo que vai sentar a Cardero. Vai volver á banda Ramos. Pode ser. Quizáis penalizalo pola primeira parte. O outro día, a verdade é que non estuvo ben co balón nos pés, no senso de que creo que protexeu moi ben algunhas accións que tiña na banda esquerda, pero creo que non estuvo acertado a hora a toma de decisións cando tuvo 2-3 chegadas aí ao borde da área. Penso que non estuvo moi acertado o xogador asturiano nese aspecto. É o que falamos, damos por sentado, claro, como fixeron tan bons partidos recén aterrizados en xaneiro, que dábamos por sentado que a súa adaptación fora inmediata. E hai cousas que a veces, que algunhas cousas de fallos de adaptación estamos tapando con moi boas actuacións individuales. Entón, imagino que hai algúns automatismos que ainda non teñen totalmente interiorizados. Entón, Cardero e Marino a veces chirrían un pouco neste 11 que xa sabemos todos de carrerilla, pero, sin embargo, a súa aportación é fantástica, é un nivel de xogo que está tendo moi bo. Pero, bueno, así lles ven isto que entran e salen do 11 precisamente tal vez por eso, despois esa falta de pretemporada. Entón, eu creo que por ese lado Iván Ramos está ganando por un pouquiño esa carreira, como está volvendo neste último mes, que está rematando a temporada dunha maneira estupenda. E creo que vou volver a premiar con a titularidade, pero neste caso desde a banda. O sea, Ramos, banda dereita ou esquerda? Banda dereita, quizáis. Eu entendo pola dereita con Pibe por dentro. E Pibe por dentro. E que a min, a min gustame o perfil de Ramos na banda dereita, pero que non me gusta tanto o perfil de Pibe na media punta. Gústame máis nesa... Suele permutar con Chacón, incluso suelen cambiar esas posicións nesa línea de 3. Bueno, non o sei.
Sí, no, eu penso que pode que faga o mismo, que xogue tamén Chacón na banda esquerda e Ramos na dereita e Pibe de media punta. Penso E que arriba, seguramente se xa o que for. E arriba entendo, eu arriba, creo que non sei, é eu que penso que vai sacar a Cristian Santos. sí, pode ser, pero que claro, Manín sigue facturando, Manín sigue traballando, Manín sigue dando un rendemento espectacular. Claro, é Pero sí, eu complicado creo decirlle que non? xa, No senso eu de creo deixalo no banco. eu creo que vai salir Cristian polo simple feito de porque Javi lle funcionando moi ben esa salida de Manín nas segundas partes. Ese Xa, sí, sí, revulsivo. Entonces, non sei por que me dá, non é o que quero, pero non sei, bueno, me refiro, non é o que quero, pero creo que vai sacar a Cristian de inicio e Manín na segunda parte. pode ser. E seguramente chegará o sábado, meterá 2 goles e iremos hasta... Aí está outra vez o venezolano facturando. Oye, a mí se me asegura 2 goles por partido, meto o suplente todo hasta final de temporada, Xa. Todo dependerá do que conte o bo de Javi de ter a pelota. Cornellá tampouco me dá a sensación de que era un equipo que tuvera grandes posesións. Creo que se conta ter moito máis balón do que acostuman ter xogar a Santos, se conta un partido en Barcelona con máis de control e de algunhas transicións rápidas, pois irá con Manín. Eu creo que o Carnea vai regalar a pelota ao Orenteiro. Eu penso que tamén. E creo que vai ser Cristian Santos. Todo depende. Bueno, non sei. Sí, estou de acordo. Non sei se queredes pasar a porra. Que foi? De que te pillaban? Eu vexo un pouco vale. pixelado, pero non son capaz de entender. Vou mirar no móvil. No, sí, xa me din de conta, xa. Diche por aí un fenómeno que te tes que peinar. Vale. No, porque sei que hai xente que non é como a min, que non cumple a máxima das redes sociales, que é un usuario e unha conta. Hai moito troll por aí solto. Hai moito troll, demasiado. Eso en Twitter Arenteiro, en redes sociales Arenteiros, está a orde do día. Sí. É o que nos queda tamén o humor, senón estamos apañados. Dende logo. Pois non sei se queredes, veña, mentras veña, Milito, que non estuveches a semana pasada, avanti con esa porra. Vale, eu vou a decir un 2. Bueno. Caíña. 0-1. Bueno. Pois vou dicir eu 0-2 a prol do Arenteiro. Veremos. Confiantes estamos confiantes. Iba a decir 0-1, pero rouboumo Caíña, veremos a ver como se pon, pero bueno, ahora creo que o Arenteiro nestes partidos ten que saber a que xogar, disfrutar, xogar un pouco ca presión que ten o rival, creo que se pode topar moi cómodo. Veremos o sábado a ver como se desenvolve. Pois, para non alargar moito máis isto, non sei se queredes comentar algo máis ou podemos pasar a esa última sección. Non, podemos pasar. Non hai moito máis que engadir. Veña que aquí ainda temos algunha chicha que comentar. Pasamos a esa sección de novas. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som. Com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció. Ballant junts fins que acabem perdent la raó. A la trinxera en la que vam créixer plegats, em vas fer creure que tot estava al nostre abast. I ara tot canvia i ens té atrapats. Busquem una sortida entre mi
mitges veritats. És una guerra i vull lluitar al teu costat. Sense regles que ens prohibeixin ser Pois qui aquí som. estamos rematando este programa de tardeo que se suele dicir, rematando ca sección novas que esta semana podémola comenzar con esa mala noticia, non? Lesión de Diego, operación inmediata ao día siguiente pola mañá, rotura completa do tendón de Aquiles, que o Arenteiro, claro, nun primer momento, pois non, eu polo menos non caera neso, pero o domingo a noite, claro, empezando a falar de novo, empezando a falar nun famoso grupo de WhatsApp, foi cando caímos na conta de que ahora mismo o único porteiro disponible é Pablo Brea, porque recordamos que Manu sigue lesionado, prevese que estará daqui a final de temporada, ou polo menos hasta as últimas 2 xornadas estará. Entonces agora o Arenteiro ten un problema, só dispón de un porteiro. Primeiro problema, segundo problema engadido ou problemón. O porteiro do que dispón, neste caso Pablo Brea, cedido polo Deportivo da Coruña, anunciábamos onte a tarde, onte mediodía, de que Pablo Brea ten unha cláusula, a famosa cláusula do medo, que consiste de que se o Arenteiro quixese alinear a ese xogador ante o seu club propietario, que é o Deportivo, tería que abonar unha cláusula, non? E xustamente en 2-3 semanas o Arenteiro visita Riazor, actualmente solo con Pablo Brea disponible na portería. Sí. É un problemón en toda a regla, a verdade. Eu acórdome tamén moito do pobre rapaz de Manu Figueroa, non? De que aí va ter a súa oportunidade de poder xogar, en que mellor escenario que Riazor, bueno, pois como ti ben dixeches, está lesionado, un esguince, creo que é o que padece o porteiro verde, e tampouco vai poder estar. A partir de aí, pois o tema de Brea é un tema un pouco escabroso. Eu entendo perfectamente que o Deportivo, pois, como está confirmado ao 100% de que existe esa cláusula, pois entendo pois que non ceda, e aínda que a situación do Arenteiro é a que é, pois eles buscarán os seus intereses, e entendo que non deixen a Club Deportivo Arenteiro alinealo. A partir dese momento, pois fai falta un porteiro, xa non só por xogar ese encontro de Riazor, senón por tema de adestramentos, que penso que é fundamental, e esperemos a ver con que nos sorprende o gran bigotes Alex Vázquez, non? Sí, a verdad que, resumindo, o Arenteiro está tendo moi mala sorte cas lesións. Xa non digo estas as clásicas derivadas dun exercicio deportivo deste xa casi profesional, senón xa das de larga duración. Estamos falando dos Curro, Marquitos, Diego, xa é unha enfermería bastante chea. A partir de aí, a varios se poden ocurrir dúas solucións. Unha, tirar co que hai con Pablo Brea, e en Coruña, pois mirar canto é a compensación da cláusula do medo, se é unha bolsa de valós, mándaselle a Pontevedra, a Plaza de Pontevedra, e se son 20.000 euros, pois, macho, pois igual non. Non, eu penso que sexa o que sexa. Tamén entendo unha cousa, que Alex, o lesionarse Mariña, pois sí que xa estaría rastrexando o mercado, non? Ante unha hipotética lesión de calquera dos porteiros sanos que che quedan, aunque solo fora un catarro. Vamos, eu entendo que eses deberes non é que estén feitos, pero sí un pouco encarrilados. Nadie se espera que a estas alturas da tempada te quedes con porteiros solo sanos. Sí, pero hai un tema. Antes da lesión de Diego, sí, que é certo que Manu estaba lesionado, que só tiñamos 2 porteiros sanos, pero eu non sei hasta que punto podes fichar a un porteiro ainda que teñas unha ficha libre se xa contas con 3 porteiros en nómina. Non sei se podes fichalo, é algo que descoñezo, a verdade, non. Eu entendo que será, pois, como no tema de Curro, non? Darlle de baixa a ficha. Claro, pero
Caíña refírese ao que o mellor Alex xa estuvo mirando o mercado e demais ante Claro, algún posible eu percance. entendo que estaría mirando no hipotético do caso de que pasase o que ao final pasou, pois ter xa unha lista de Sí, X xogadores que pero podes quen incorporar. imaginaba, non? Quen Exacto, imaginaba? quero explicarme ben, non Sí, quere sí, sí, dicir sí. que o chico tenga que mirar só un portero, non, é para nada, é máis, só habería unha casuística, que a siguiente lesión dun portero fora de larga duración, que se están alineando os astros para deixar o Arenteiro sen portero. A verdad que é unha situación moi delicada. Estamos falando de na terceira división nacional de España, que te ves nun equipo con unha situación moi boa, que prácticamente salvado, que tal vez non pode competir con porteiro, se que No, queres claro. llevar sin Un porteiro. pouco No, surrealista, e que aparte no Alenteiro B, que pasa? Que os porteiros teñen máis de 23 anos, non? Polo que falamos. Entendo que sí, que tes que Sí, tiras do xuvenil de regional, claro, de claro. autonómica. Vamos a ver, Sí, sí, madre sí, mía, sí. menudo É, follón. é complexo, sí. É un home, sería algo moi bonito po xuvenil, pero un compromiso en toda regla, non? Pa un rapaz Marronazo. que... Pero vamos a ver, en que cabeza Sí, sí, cabes sí, sí. para No, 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 un no, femenil de totalmente, autonómica debutar a Riazor. O sea, totalmente. No, no, hecha así, é evidente. sí, sí, pues nesas Entonces, bueno, a estamos. ver, a ver con que nos sorprende. Falaban, non, as malas lenguas da posibilidade, por aí vin algo en Twitter, de facerlle ficha a Diego Rivas, pero bueno, eso supoño que será algo que está ao mellor descartado, non o sei. Xa o veremos co paso dos días, pero bueno, algo que estaría moi bonito de ver, como un last dance, non? Pero bueno, non sei hasta que punto eso é probable. Entonces, ao final, iremos, supoño que o mercado de axentes libres e que non hai outra. Sí, sí, no, a ver, evidentemente, veremos. é que non hai máis. Hai que fichar. O sea, é un marronazo, é mala sorte, é o que queires, pero tampouco vas tirar ca tempada. Sí, sí, sí. Entón, pois, é evidente porque un rapaz que non deu nivel é que xa non é só polo aspecto deportivo, é polo institucional e polo ridículo que faz. Sí, Isto sí, sí. recordan os tempos de Clemente cando quen era o porteiro que xogara de extremo? Molina ou non recordo quen fora. Recordan aqueles Pero, tempos. credes que iremos a Cornellá solo con un porteiro? Eu entendo que isto vai se resolver máis pronto que tarde. Eu penso que tamén, eu penso Home, que en cousa de ten que ser en cuestión de días. días, eu creo que antes de Horas ou días, evidentemente. sí, eu Supoño que creo que antes estará... dos viernes teremos fichaje de un porteiro. Supoño que Alex Vázquez estará a todo tren traballando nese asunto, porque ahora mismo é a máxima prioridade do director deportivo alenteirista. E bueno, xa por ir... Comenta Mauro no chat do YouTube que o porteiro, hai un porteiro no filial que ten 21 anos. Sí, o ben coñecido Óscar Ferradás. Ajá. Bueno, Aí, pues, pois non conozco. podería ser a oportunidade de Óscar, no, bueno, se non o mellor para ir convocado neste partido, o mellor se non chega ningún porteiro, pois é unha opción para telo no banco, me imagino. Podería Porque ser unha opción. Pero, bueno, eso, non sei se queredes engadir algo máis deste asunto. Eu quería aquí, non sei se é así, tedes algo máis que falar do tema? Eu non. É que non hai moito que engadir, porque tampouco temos unha lista de posibles candidatos, falan do suplente do Zamora que recén deu outro día, non? Falan bueno, esa opción un pouco, non sei, ilusoria do adestrador de porteiros, que lembremos que é un grandísimo profesional, como é Diego Rivas, que militou no Lugo e no Racing de Ferrol, que pudera tapar ese oco. Non hai moito máis que engadir, que non hai moito máis opcións. E algún chico rescindindo contrato que se pode sacar a Alex Vázquez da manga, que non hai moito máis que engadir. Non hai moito máis. Eu a este tema solo quero añadir un dato, que hoxe estou por dar datos e estadísticas. Cando Bar da Cantina anuncia este tema, esta problemática en canto á situación contractual de Pablo Brea de cara ao partido, sobre todo de cara a ese partido deportivo onde hai unha cláusula do medo e tal, bueno, pois
a publicación de onte ten apenas 24 horas, alcanzou as 60.000 visualizacións. Nada mal. A que Twitter deportivo nos acusaba de falsear, non? Sí, Exactamente. exactamente. Todo hai que dicilo, exactamente. Aquí lo leyeron primeiro. Aquí lo leyeron primeiro. Exactamente. Haiche moito gurú en Twitter, me parece a min. Entonces, bueno, eu pincha aí a foto esa que che pasei, que comentábamos antes do tema dos porcentaxes, non sei se a tes por aí disponible. Tela. Teño. Se me das un segundiño, ahora mismo che Vale. poño. Pero, nada, a ver, unha foto que me envía aquí Milito, se me das un segundo, aquí está, que non sei que fiabilidade ten isto, pero Entendo que terá unha fiabilidade alta, me imagino. pode ser. A min pasaron agora fai un pouquiño polo WhatsApp. É tema de probabilidades de ascenso, de descenso e de basicamente, non? Das que ten cada equipo en liza. Aí está, aí a Sí. temos. Aí a temos, Sí. non? Entendo que o Orenteiro se lle asigna unha probabilidade de media tabla do 99%, entendo que é eso, non? E Sí. despois o 1% de posibilidades de alcanzar o playoff. Sí. E Entonces, despois, de descenso prácticamente nulas, por non Nulas. decir nulas. non, de ascenso cero posibilidades, aparece aquí. Me gusta este dato. Ojalá que quede así. E tamén, pois, tampouco está mal de cara á zona noble da clasificación ese, bueno, un dato que estou vendo aí aí arriba da clasificación, pero, curioso. Tamén me parece curioso o resultado do Real Irún. 38% de posibilidades de descender. Ojo aí, Supoño que o mellor é polos triples empates, goles os averaxe e demais. Entendo que terá algo que ver ese tema. Pode ser. Seguro que sí. Estou lendo, danlle a Liga o máis posibilidades ao Barça que o Depor? De manter a... No, No. o Barça danlle un 3% de posibilidades de ganar a Liga e un 95% de entrar en playoff. De quedar no playoff, vale, así, é a forma de interpretalo, non? Vai por Sí. bloques, non por posicións. O primeiro bloque sería o ascenso directo, o segundo bloque playoff, o terceiro bloque, pois, mitad da tabla ou manterse na categoría, cuarto bloque o as posibilidades de descenso. Sí. Está ben. Sí. Pero é curioso, canto menos. Sí. E bueno, xa para ir acabando o programa, quero tamén lanzar aquí unha cuestión que, bueno, non é en clave verde, pero en clave galega, por así decirlo. Comenta aquí Jacobo que se habería posibilidades de que convoquen algún dos nosos para a selección galega, tendo en conta que igual somos dos poucos galegos top libre o 31 de maio, claro. Se o mellor, pois o Depor, que non creo, que igual está ascendido xa nesa fin de semana. No, porque, pero hai un problema. Inda que este ascendido, creo que xogan a final, inda que o Depor ganas a Liga, creo que é a final da... dos campeóns de... como ano pasado o Ferrollo o Merovieta. Sí, claro. Hai eso e hai o... Claro, hai o playoff de primeira ref, que estaría o Celta B tamén por aí, e bueno, a Liga de segunda división, creo que para entonces, creo que non estaría rematada. Bueno, pois pode ser unha posibilidade, o mellor A ver, é que estuve vendo antes, bueno, recordar, non sei se comentamos, que a Federación Galega acaba de anunciar de que vai haber un partido ante Panamá, bueno, que volva a selección galega, non? A verdad que estuve vendo, escolleron o peor fin de semana que podía haber nos próximos 4 meses. Lamentable. O sea, escolleron un fin de semana onde está última xornada da segunda división, playoffs de ascenso de primeira ref, segunda ref e terceira ref, final da Champions, o grandísimo festival que tanto lle gusta a algún membro deste humilde podcast como é o Son do Camiño,
Non sei que máis vin por aí, a preparación de algún europeo ou unha cousa Bueno, así. suficiente, O suficiente sea, para... suficiente para que non vayan a mitad dos xogadores que terían que ir e que... É que como moito tes a xente do, bueno, que estén no estranxeiro, algún por aí xogador, xente do Celta e que pouco máis, a verdade, así de tema profesional. Pero bueno, Bueno, a mí xa se me ocurren un par de xogadores que ao ver ese fin de semana o Festival Son do Camiño non van poder asistir a ese partido. Outra paquetada desta selección liderada por o ínclito Louzán, que pode ser a bala. Exactamente. Bueno, Pois nada non sei, máis. do Arenteiro non sei. Home, pode ser que xogadores como Chacón ou... Pode ser, non sería de extrañar, Sí. non? Chacón quizás sexa o que máis posibilidades tería de acudir a unha chamada desa Ger, selección. igual na defensa, Sí, ocorreríaseme. sí. É que ese fin de semana, cuidado, que faz o gran partido e igual o 80% dos xogadores que queres convocar non os podes convocar. Porque quitando os do Celta, bueno, xogadores de primeira división, que sí que hai, non? Pero... A ver, o Bueno, mellor, veremos. por exemplo, se o Deportivo se está xogando ese tema de campeón de primeira ref, pois o mellor o Deportalle igual Pero eso a nivel contractual dudo moito que poidas, non sei. Non sei hasta que punto sería, pero bueno. Porque eso ao final eu creo que se consigue esa, non me acordo exactamente que era o premios de conseguir digamos, o campeón dos campeóns, que se ganas esa final contra outro equipo do outro grupo, o que gana outro grupo, non me acordo se era un premio económico ou premio a nivel Copa do Rei, que avanzarías unha ronda, eso xa non me acordo. Sei que había un premio, quero recordar que o Racing de Ferrol ano pasado xogábase algo, pero non recordo, non estou seguro, se era simplemente a nivel económico. Bueno, buscar, a ver se me dá tempo antes de que pechemos. Vale, perfecto. Pois non sei se queredes comentar algo máis, non sei se o mestre quere comentar algo máis por aquí. Non, podemos ir pechando o programa con esta anécdota de que falades e ca mesma, pois cada un que se poña unha serie en Netflix ou poña o partido do Madrid, que motivo polo que adiantamos este podcast. Vale, teño aquí o tema, non sei se este ano é así, polo menos o ano que xogaron o Andorra e o Racing de Santander, este tema foi así. Además de coronarse como campeón de primeira ref e o ter o título, todavía existe unha recompensa para o vencedor da final de campeóns. Será acceder á segunda rolda da Copa do Rei de forma directa. Ves, algo... Pode ser por eso... Perder o Ferrol como Morevieta, pode ser? Sí. E seguramente o Morevieta entraría na segunda ronda. Pois comes unha ronda da Copa do Rei. Non está mal. Non é un premio menor. Bueno, pues nada, penso que por hoxe é suficiente, non, Darío? Sí, eu creo que estuvo ben, programiña completiño e nada, podemos despedilo aquí, entonces. Dende logo, sí, parece. Por min estupendo. Pues nada, vémonos para a semana, verémonos de novo martes ás 9 ou non. Igual hai que cambiarlo, porque debe de haber outra vez este inconvinte que nos xenera un pouco de competencia, pero bueno, xa anunciaremos. Igual pasa a Champions ás 7 e facémonos o podcast ás 9. Tamén. Sí, podémoslo. É outra opción. Bueno, pues nada, rapaces, vémonos o fin de semana e verémonos o martes que ven. E vémonos o viernes na cadena SER, como todas as semanas. Certo, totalmente. Correcto. Aí estará. Veña, deca logo. Veña, gracias. Agur.